Esta noticia seguramente abra un camiño de esperanza para moitas outras persoas que se vexan nunha situación semellante. Raquel Padín foi a abogada que levou o caso deste veciño de Sanxenxo que, sen comelas nin bebelas, acabou tendo que enfrontarse a unha débeda de 5 millóns de euros. Era unha persona normal e corriente como a calquera outra que o destino, por así decirlo, chegou unha mala pasada, ¿no? Procedía a deuda viña dunha empresa familiar, constructora, que pois, na época de crisis pois, foi a quebra, quebrou. Entón, bueno, pois, había unha serie de pólizas que sumado cos xuros que rozaban a usura, pois fixo que pois, deudas que realmente non eran tan altas, pois se elevaran a estas cantidades pois tan millonarias, ¿no? A estrategia entón foi botar man da coñecida como Lei da Segunda Oportunidade, un procedemento que lle permitiu a este sanxenxino rescatalo dunha situación a que non lle podía facer fronte. Podes acoller a ela calquera persona natural, ten que ser unha persona física, da igual que sexa empresario ou non, ten que cumplir unha serie de requisitos que están na norma regulados, entre eles ser un deudor de boa fe. Isto é moi importante, ser o deudor de boa fe. E despois, bueno, pois é un procedemento que vai ligado a un concurso, donde aí pois se vai a declarar se realmente en función de se hai masa, se non hai masa, os acreedores tamén terán oportunidade de facer as súas alegacións e o xuiz pois resolverá por un auto se se procede ou non a exonerar este pasivo, ¿no? O caso deste veciño de Sanxenxo chama a atención polo elevado da cifra. Estamos a falar dunha das débedas perdoadas máis altas de España e a máis alta de Galicia. Sí, é un caso pois moi importante a nivel polo menos autónomo, porque, como digo, é a máis elevada. Un fito tamén para o despacho desta abogada que sinala este caso como un dos seus grandes éxitos. Sí, é un dos casos máis importantes que levamos no despacho pola cuantía e polo que supoñía tamén para esta persona, ¿no? Porque todos os casos teñen aí un componente moral, neste caso, pues, a verdade é que era moi grande. A letrada lanza tamén un consello a aquelas persoas con débedas antes de dar a batalla por perdida, hai que intentalo. Eu animaría a toda a xente que ten débedas, xente, personas físicas que teñen débedas realmente, si están nunha situación complicada que non poden facer frente a elas, pois antes de tirar a toalla, a consultar con un abogado que lle poida pois, facer ese asesoramiento, decir si realmente é viable ou non é viable, porque a veces por intentalo tampouco se perde nada, e a alegría pois, pode ser moi grande, non? É que significa empezar de cero, literal. Padín, malia ser unha moza, suma xa unha década de experiencia, aproveita tamén a súa xuventude para subirse ao carro das novas tecnoloxías e lanzar consellos legais de todo tipo a través das súas redes sociais. O seu perfil é Rocío Padín Abogada.